A ver, isto é un palán, isto é a billarda. Ponse a billarda no chan e o palán desde a punta tendría que saltar e despois darlle para que vaya hacia diante. Antes de dale, hai que poñer unha moeda ou unha pedra debaixo da billarda. Lle das e cando este no aire, pégalle forte e que vaya a ir dereito. Non consiste só a billarda na forma, tamén consiste en que vaya a perfección. Non se pode dar máis de tres toques. Se daslle máis de 3 toques e non se levanta a billarda, pois xa non pode xogar máis.